Comenzamos, entonces, sí? Bueno, pois moi bo día e, como sempre, moitas gracias por asistir a esta habitual rolda de prensa dos venres previa a celebración do primeiro pleno ordinario deste novo período de sesións. Un pleno ordinario no que, como xa informamos, tomará posesión a nova deputada do Grupo Popular, Nazaret Cendán, que sustitúe a Etel Vázquez. Ao tempo que procederemos tamén á elección do novo secretario da Mesa do Parlamento de Galicia, posto para o que dende o Grupo Popular propoñemos ao actual viceportavoz do Grupo e presidente da Comisión Primeira, Julio García Comesaña. Ademais disto, un dos puntos da orde do día que terá máis interés neste pleno será a comparecencia do conselleiro de Facenda para dar conta da reunión do Consello de Política Fiscal e Financeira celebrado a pasada semana en Madrid, na que a ministra de Facenda limitouse a comunicar aos conselleiros de todas as comunidades autónomas de España o acordo bilateral de financiamento autonómico acadado entre Pedro Sánchez e o independentista e inhabilitado Oriol Junqueiras. Un acordo co que Galicia pasa a situarse por baixo da media estatal de financiamento por habitante, cando no actual modelo estamos aproximadamente uns 100 euros por enriba. Situación que é consecuencia dunha rebaixa do máis do 7% que actualmente recibe de financiamento autonómico por habitante, experimentando, polo tanto, a Galicia un considerable descenso que nos convirte na quinta comunidade con maior descenso. Pola contra, o novo modelo pactado por Pedro Sánchez e Oriol Junqueras recolle 2.000 millóns extra para Cataluña mediante mecanismos de axuste para beneficiar exclusivamente a esta comunidade autónoma, como son o Fondo Climático, que compensa a resposta das comunidades do Mediterráneo a catástrofes como a recente Dana, ou o mecanismo IBE-PEMES, que reserva para as comunidades parte da recadación do IBE das pequenas e medianas empresas. Pero tamén beneficia a Cataluña ao reducir en 2/3 partes a aportación que dende esta comunidade se faría a solidaridade regional, pasando dos 2.300 millóns de euros que aporta na actualidade a Caixa Común a aportar algo máis de 810 millóns. Será o conselleiro quen nos dea cumpridas explicacións no pleno desta proposta de financiamento autonómico, que é unha auténtica estafa para Galicia, que o goberno de Sánchez nos quere impoñer, porque Galicia quedaría como a segunda comunidade con menor financiamento por habitante e, como recollen distintos informes elaborados por expertos, os 587 millóns de euros que nos asigna este novo modelo deberían incrementarse ata superar os máis de 1.000 millóns para poder atender con garantías as necesidades reais de financiamento de Galicia e poder atender así as demandas das galegas e galegos. Estamos expectantes por coñecer os argumentos que defenderán os socialistas galegos logo de que nos últimos días teñan reconocido que este acordo era prexudicial para Galicia e teñen amosado ademais a necesidade dun incremento do financiamento asignado para a nosa comunidade. E tamén o posicionamento no día de onte do expresidente socialista da Xunta, o señor Touriño, que recoñeceu públicamente que o novo modelo de financiamento autonómico privilexia a Cataluña e reduce o papel da Facenda estatal mermando as súas capacidades e recursos para garantir a solidaridade interterritorial e a igualdade na prestación de servicios para todos os españois. Do BNG, pois, pouco esperamos. Seguirán na súa teima do cupo para Galicia, pechando os ollos e negándose a escoitar os argumentos solventes e reiterados dos expertos que demostran o prexudicial que sería para a nosa comunidade un cupo ao estilo de País Vasco ou Navarra, xa que nos levaría a superar os 2.000 millóns de euros de perda en financiamento cada ano. 2.000 millóns de perda de financiamento anual. A espera de que se celebre esta comparecencia,
tan interesante no pleno da vindeira semana, no que, por certo, tamén procederemos á aprobación da nova Lei do Clima de Galicia. E permitirme que faga tamén unha pequena reflexión sobre unha cuestión que considero fundamental para a mellora das atencións que reciben os maiores de Galicia especialmente. Estoume a referir ao acordo acadado esta semana entre a Xunta e a Federación Galega de Municipios e Provincias para o financiamento do servicio de axuda no fogar, que suporá que a Xunta incremente nesta legislatura un 50% a súa aportación para a prestación deste servicio de titularidade municipal. E non me cansarei de dicilo, porque esta é unha cuestión moi importante e hai que tela moi presente para recoñecer o esforzo que fai o Goberno galego na súa financiación. En concreto, este mesmo ano, a aportación da Xunta pasará dos 12 aos 16 euros por hora, incrementándose €1 o vindeiro ano e pechando a legislatura chegando 18 euros por hora prestada. Deste xeito, a partida que a Xunta destina integramente á prestación deste servicio por parte dos concellos pasará dos actuais 148 millóns de euros aos 222 millóns de euros en 2028, é dicir, un 50% máis, o que resulta especialmente significativo o incremento máis importante da aportación feita pola Xunta na historia deste servicio. Superior incluso a realizada na pasada legislatura, cando a aportación por hora pasou dos 9,7 euros aos 12 euros que se pagaban actualmente. Estamos a falar dunha proposta realizada pola Xunta que foi aprobada pola Comisión Executiva da FEGAM logo dunha ardua negociación coa Consellería de Política Social, pero que entendemos consigue o seu principal obxectivo, reforzar o apoio da Xunta aos concellos para aliviar a carga económica que supón a prestación do servicio de axuda no fogar, que, insisto, é unha competencia municipal, tal e como se recolle na Lei de Servicios Sociais de Galicia aprobada polo Goberno bipartito de PSDG e BNG no ano 2008. Pero o que máis sorprendeu foi a furiosa reacción dos responsables do BNG a este acordo, que chegaron a calificar de trumpista ou de trágala para os concellos en palabras da propia lideresa nacionalista galega. Diante desta furibunda reacción, o único que se me ocurre é pedirlle aos representantes do BNG unha certa calma, e cando menos que deixen de mentir, porque é totalmente falso que este incremento da aportación da Xunta sexa un trágala ou unha imposición aos concellos, xa que é consecuencia directa dunha negociación levada a cabo entre os responsables da Consellería de Política Social e a propia FEGAM, diálogo e pacto que parece non existir no dicionario benegués, un dicionario de persoas que son máis amigas da Triful que a Algarada, na rúa, seguindo, iso sí, as directrices que lle marcan habitualmente os coronéis da UPG e o seu sindicato de cabeceira, a CIGA. A Xunta realiza esta aportación que nesta legislatura se incrementa nun 50% para colaborar na prestación dun servicio de competencia municipal á vista da delicada situación das facendas de moitos concellos galegos, especialmente dos de menor tamaño. O BNG debería centrar os seus esforzos en que o Goberno de Pedro Sánchez cumprirá o pacto que asinou co propio BNG en 2024 para a súa investidura e que recolle literalmente o compromiso para que o Goberno de España achegue o 50% do financiamento da Lei de Dependencia. Lamentablemente, a influencia do BNG no Goberno central é nula. Este é un máis dos incumprimentos do famoso pacto para manter a Pedro Sánchez na Moncloa. E o que é peor, en vez de incrementarse e camiñar cara ao cumprimento do pactado cos nacionalistas, a aportación do Goberno central para o financiamento da Lei de Dependencia en Galicia baixou porcentualmente nos últimos anos do 40% ao 34%, obrigando a Xunta, polo tanto, a facer un esforzo aínda maior para sufragar os custos de atención aos nosos maiores e dependentes e, ademais, incrementándose ano tras ano a débeda que o Estado ten con Galicia pola prestación de dependencia, que xa supera os 2.900 millóns de euros. Señores do BNG, somos conscientes de que a labor da oposición é moi dura. E tamén de que o Goberno galego non está en posesión da verdade absoluta, pero neste caso concreto, do acordo coa FEGAM para incrementar o financiamento da axuda ao fogar, non pode ser que se sean capaces as súas señorías nun prazo de poucas semanas de defender unha cousa e a contraria, de pedir
Fai escasos días que a Xunta incrementara o financiamento do servicio de axuda no fogar e agora ao poñerse radicalmente en contra dun acordo que fai realidade ese incremento do financiamento nun 50%, vou repetir, nesta mesma legislatura. Un pouco de sentidiño e de saber encaixar é o que lle falta aos responsables do BNG, así como un pouco máis de defensa e de mirar polos intereses de Galicia para que Pedro Sánchez cumpra o que lles prometeu a cambio do seu voto para continuar como presidente do goberno e que aporte por fin e de maneira definitiva o 50% que por lei lle corresponde para financiar a atención a todos os dependentes. Así que, ata aquí chega a miña valoración do que creo que é unha excelente noticia para o goberno galego, creo que é unha excelente noticia tamén para os concellos galegos, é unha excelente noticia para os usuarios do servicio galego, é unha pésima noticia, parece ser, para o BNG, como sempre. O BNG sempre cenizo, sempre negativo e sempre disposto a considerar unha mala noticia o que para os demais non é máis que un avance fantástico e digno de valoración na prestación dos servicios que reciben todos os galegos. A vosa disposición por si queredes formular algunha pregunta sobre esta ou calquera outra cuestión. Empezo polo final, respecto á solución, pronunciamento judicial, máximo respeto e, en todo caso, pois, volvo a repetir, o que a xustiza decida ben decidido estará. Nos o que desexamos é que o gallá isto sirva para pechar definitivamente as feridas dos afectados por un accidente que evidentemente deixou unha profunda pegada no conxunto da sociedade galega e especialmente nas familias dos afectados. En canto á valoración da reducción da DIF, a mí me parece que é unha nova máis que afonda nesa sensación permanente de que nos atopamos ante un servicio deficitario e deficiente. E creo que é preocupante, non porque se tome en sí a medida, que pode ser a caída, supoño, técnicamente, senón pola permanente falla de información ao respecto. Eu falaba fai escasos minutos con persoas que estaban agora mesmo paradas en Zamora tamén, no AVE que chegaba camiño de Galicia despois a suspensión de voos de onte. O problema non é que se pare, podemos entender as dificultades meteorolóxicas que existe, senón a absoluta falta de información en todo o que se relaciona con estes temas, e non o entendemos. Tamén é certo que nesta semana resulta moi difícil para calquera entender o que está pasando co servicio ferroviario en España. Eu, polo tanto, o que pediría ao ministro un pouco de rigor, un pouco máis de transparencia, que se den informacións serias, veraces, fundadas sobre todas estas incidencias, porque todo o contrario o único que fai é afondar nesa desconfianza hacia os usuarios dun servicio que empezan a estar moi fartos de recibir excusas de mal pagador en lugar do servicio polo que pagan. Bueno, en primeiro lugar, eu quero pensar que se fai un control razonable das infraestructuras, pero en todo caso, tendo o Partido Popular de Galicia, tamén, por suposto, compartimos esas necesidades de que se fagan comprobacións permanentes e máis cando se nos anuncian incidencias sobre unha determinada liña. Por lo tanto, entendo que as autoridades xa estarán niso, as autoridades competentes, e, dende logo, nos imos demandar que efectivamente se tomen todas as medidas para asegurar o funcionamento correcto desa liña e do conxunto da rede ferroviaria do conxunto do Estado, pero especificamente de Galicia, no caso que nos atinxe.
Respecto á señora Pontón, eu volvo a repetir, a señora Pontón parece que vive nun país no que eu non habito. O digo de verdade, é dicir, que teño a sensación de que habitamos en dous países distintos e de que vivimos dúas realidades distintas. Eu volvo a repetir, neste caso, como en calquera caso pasado, é a xustiza a que ten que marcar cal é o ritmo que se deben de atender as demandas de todos os afectados e nós vamos a respetar eses pasos como non pode ser de outro xeito. En todo caso, a nosa solidaridade absoluta coas familias que veñen de sufrir eses incidentes ferroviarios nas últimas horas, como as tivemos no seu momento coas víctimas de Angrois. Eu podelle decir que con todos os responsables da Xunta que teño falado que tuveron unha participación directa nese accidente, na atención das víctimas dese accidente, o teñen marcado como un dos días máis duros da súa vida política e persoal, e me consta que o esforzo que se fixo dende a Administración galega por acompañar, axudar e facilitar en todo o posible a atención das víctimas foi absoluto, como facemos cada vez que se dá unha circunstancia inesperada, ou máis cando se trata dunha tragedia como a que aconteceu en Angrois fai xa demasiados, xa hai uns cuantos anos. Algúna outra cuestión? Non? Pois moitas gracias e xa nos miramos no pleno.